Case 300 corredores deronse cita na carreira solidaria Móvete pola Diabetes. Alberto Mariño e Carol Santos leváronse o triunfo nesta proba na que se deu visibilidade a esta enfermidade. A Pobra do Caramiñal foi o escenario no que discorreu a carreira solidaria Móvete pola Diabetes. O municipio acolleu a quinta edición desta proba na que se uniu o deporte coa visibilidade a esta doenza e que un ano máis bateu récords. Moi sorprendidos ca asistencia, penso que votamos que temos un récord porque foron 290 participantes e a verdade que a praza estuvo chea, houve moitísima participación, moita xente e a verdade que moi contentos. A actividade na que se puxo foco na diabetes e na que se recadaron 1.300 euros que se destinarán de forma íntegra aos campamentos de mozos que fai a entidade. Tiñamos unha campaña que era Mar e Saúde, facendo xogo de palabras, non de o noso mar, e tiñamos tamén mesas informativas sobre saúde, nutrición, acompañounos o Colexio Oficial de Podoloxía de Galicia e a verdade é que pois combinas a parte de saúde ca parte deportiva, non? Que é o que nos interesa. Tamén mostrar algo máis alá da carreira. Unha enfermidade que cada vez ten máis diagnósticos, polo que queren que a sociedade teña máis información sobre ela. Ademais, pois mira, esta semana o venres, cando chegou unha das miñas compañeras, chegaba que nos habían comunicado dúas familias, dous novos casos, non? E entonces o que lle decimos, tranquilidade e seguramente no vosso entorno existen máis persoas con diabetes, o que pasa que non o sabes, non? Entonces cada vez hai máis casos, a diabetes tipo é unha enfermedade autoinmune e todos sabemos que as autoinmunes cada vez son máis frecuentes, todos conocemos máis casos de calquera das enfermedades deste tipo, non? Entonces, cada vez hai máis persoas, moita xente se acerca a coñecer, moita xente se acerca a preguntar, pois por novos dispositivos, polo tema novo dos cribados, por un montón de cousas novas que existen. Está comprobado que nos últimos tempos hai máis casos de diabetes na sociedade. A verdade é que hai moitísimos máis casos e iso se demostra, polas estadísticas, non polos números oficiais, pero tamén a xente cada vez é máis consciente. Nos que facemos formacións en coles, non? E en asociacións, e en clubes deportivos, sí que vemos que cada vez hai máis interese. Hai máis interese porque tamén hai máis casos. Entonces, pois eso, desde un clube de remo hasta un centro de terceira idade, un centro de día, todo o mundo quer botar unha man e esa concienciación que ten a sociedade, pois tamén é importantísima. E apunta que unir o deporte con esta causa é unha maneira positiva de dar a coñecer a diabetes. Mais nós somos unha entidade autonómica, non? Entonces nos gusta facer actividades das 4 provincias. Entonces no plan deportivo sempre facemos esta carreira, xa é o 5º ano, e facemos unha milla tamén en novembro en Pontevedra. Entonces xa, cunha 5ª edición xa queda máis que consolidada esta carreira. E a verdade é que a xente ten o seu calendario. E iso é maravilloso para nós. Xa están en plena preparación da 6ª carreira solidaria Móvete pola Diabetes tras o éxito desta edición.